Primeiro punto, parte resolutiva, aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria realizada o 24 de abril de 2016. Unha intervención neste punto. Votos a favor? Aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria urxente realizada o 18 de maio de 2016. Unha intervención. Votos a favor? Da Comisión Informativa de Cultura, Educación, Turismo e Participación Cidadá. Punto 2. Proposta de alcaldía relativa á adhesión do Concello de Cee á Red de Povos Gastronómicos de España. Bueno, isto foi debatido nun anterior pleno, non quedou aprobado porque era necesaria a maioría absoluta, por iso volves a traer novamente. Unha intervención neste punto. Se me permite. Sí, por eso tiña que estar a maioría absoluta para aprobarlo. Isto tratamos en outro punto. Se necesitaba a maioría absoluta nese pleno Luisa non estaba porque estaba de viaxe. Non houve maioría. Bueno, manifestar o que manifestamos en aquel pleno, non? Isto empezar a casa polo título, parece ter indicacións perfectas para facer centros de hostelería, aulas de hostelería, para formar esa futura generación de poblados gastronómicos, non? Todos os éxitos se consiguen están ben, pero bueno, si non deixa de ser unha mera publicidade, un canon fijo que vai ter que pagar mensualmente. Evidentemente, gastronómicamente, como dixen, nunca foi un centro importante, esperemos que así o sea, nada máis. Ben, eu primeiro correxir que o que dicía no anterior pleno, que recordaba el nombre, non era o presidente Luis Vicente Muñoz, senón como dicía vostede, Fernando Balmaceda. Sí que é verdade que si decía eu, que era o presidente do Clube de Pueblos Gastronómicos, e tamén era o director do programa de Radio Miradas Viaxeras, perdón. Coincide que tamén, claro, o programa que se fixo como por Radio Capitol, que foi o programa de Miradas Viaxeras, o cal costara 14.520 euros, o adherirnos agora son 3.500 máis, que van ser para a mesma hucha e que van dar os mesmos resultados. O comentaba vostede no anterior pleno dos bons resultados de audiencia e demais. Eu estuve buscando as audiencias de dicir que non se ven as audiencias dun programa, senón as audiencias de todos os programas desta cadena en conxunto. Entón estuve buscando, porque, bueno, gustaba unha curiosidade esta. Miraba por onde se publicara o programa e vía no seu perfil de Facebook 56 me gustas, mogollón. No perfil do Concello 50 me gustas. Me gustaríame que houbera máis gustas e máis interés no programa, sobre todo polo custo que tuvo. Porque se para 56 me gustas, para 50, e para non aparecer en ningún lado máis, pagamos 14.520 euros no hora e 3.500 de outra, esperemos que o clube traballe con máis ganas e nos dé o rendimento que o programa. Sin máis. A parte independente está bonita la acción? Non. Bueno, neste punto central do debate, onde realmente debes estar, porque hoxe non estamos votando a unha cosa concreta. Estamos decidindo se o Concello de Cee debe adherirse á Rede de Pueblos Gastronómicos de España na categoría de gastrodestino dentro dunha estrategia de promoción turística e dinamización sociolocal. O expediente deixa claro que existe un interese público nesta adhesión porque se vincula directamente cunha competencia municipal propia, información e promoción da actividade turística de interese e ámbito local. Por lo tanto, o que se trae hoxe, a aprobación non é unha simple declaración de intencións, senón unha ferramenta de promoción e posicionamento que pretende poñer en valor o noso patrimonio, a nosa gastronomía, o noso produto local e a nosa capacidade para atraer visitantes. A adhesión responde a un interese público centrado na preservación do patrimonio cultural e na dinamización económica das zonas rurais, e que as ventaxas para os municipios adheridos incluín visibilidade e marca, formación e digitalización, creación de rutas e impacto económico directo sobre pequenos produtores, restauración e comercio local. Por iso eu creo que o debate serio en tanto a
acreditadas por audiencias, o que sí consta no acordo que existe unha acción de comunicación nacional de medios en unha entrevista canto menos 15 minutos de duración nun programa de radio líder en España no sector do turismo, pero insisto que a adhesión non se reduce a esa acción concreta, senón que forma parte dun conxunto máis amplio de medidas. Este goberno entende que CEE non debe quedar a marxe de iniciativas que poden contribuir a reforzar a súa visibilidade, a súa proxección turística e a valorización do seu tecido económico-cultural. Entendo tamén que o responsable de tramitar os expedientes con legalidade, justificar o interese público e despois variar os resultados, iso é exactamente o que se está facendo aquí. Con relación ao que manifestou o señor voceiro do Partido Popular, decir que CEE ten patrimonio, produto, gastronomía e identidade. O que non pode ter é medo a promocionarse. Entre descualificar o sistema e traballar para abrir oportunidades a CEE, este goberno escolle traballar por CEE. O que se defendemos non é unha persoa ni unha marca, é unha oportunidade para CEE. Este goberno prefire defender oportunidades para CEE antes que instalarse na descualificación permanente hacia un pobo que representa. Iso é o que estamos facendo hoxe, defender unha ferramenta máis para promocionar o noso concello e para reforzar a súa proxección turística. CEE ten potencial, o que falta a veces é a altura para recoñecelo. Non nos imos menos valorar, nos non imos menos valorar CEE, imos defender o promocional. O problema non é o potencial de CEE, o problema é quen se empeña en negalo. CEE non necesita estéticos, CEE necesita xente que crea nel e traballe por. Sometemos a votación. Votos a favor? Son todo contestado. Sí. Non. Usted, como alcaldesa de CEE, pode me recomendar un sitio en CEE para comer unha mariscada típica da gastronomía da Costa da Morte? Tengo 5 votos que fan. Ustedes sigan así que... No, esta é a realidad. No, sí. Usted quere meter un dedo por diante, é a realidad. En CEE, moitas parroquias, señor Ricardo. Primeiro, cada como 5 ubicacións para montar un centro profesional de hostelería, para formación. O tema laboral non sei se é consciente que non sei que traballar. Non sei se é consciente que os locales a conciliación laboral pechan locales que van a empezar a pechar un día, 2 días, 3 días. Entón, se fa moita teología e moita formación sobre como está a hacer. Para nada, nós vamos solamente dizer porque ya non. Todos os aspectos, usted queira venir así, de unha maneira, mire, xa que usted me acusa de non creer en CEE, pues sí, conozco a Fernando Malvasera, como usted sabe, xa a compañía de Benigán de Tocou. Isto é outro contratillo máis para salir máis en redes e vender un CEE que non é a realidad, pero me parece moi ben que usted quere facer o ten a maioría, non máis para facer, e nos temos o dereito tamén a comentarlo e criticarlo sin faltarlle o respeto. Ben, o discurso que vostede acaba de soltarnos, eu creo que firmamos todos e cada unha das persoas que estamos aquí e das que non están, porque sí que está claro que todos queremos que CEE medre, todos presumimos de CEE, todos levamos o nome de CEE por diante, etc. Es dicir, o que acaba de decir vostede, como se só o goberno se preocupase polo porvir de CEE, a súa xente, e tamén, por suposto, do turismo, pois é realmente faltar a verdade, non? É dicir, o que acaba de decir vostede máis propio dun mitin electoral ou preelectoral que do que estamos a falar. Dende logo, sinalando iso, nos creemos que hai outras ferramentas e hai moito donde gastar o diñeiro, senón darlle, como dixo a miña compañeira, 18.000 euros a unha persoa que realmente non conoce prácticamente ninguén, nin ten a repercusión que vostede lle quere dar. E máis, somos 313 concellos en Galicia e vai ser o primeiro. A mellor pode ser que vostedes foran adiantados os demais, non digo que non, pero creo que o que é realidade é que os demais concellos non viren ese potencial que vostede do que vostede presume que teñen esa xente, non? Nós, evidentemente, creemos no potencial de CEE, xo dixo a compañeira antes, o que non creemos é nese clube, non creemos nese programa, e
e non creemos que sexa necesario gastar tamaña cantidade de diñeiro para promover turísticamente a Cee. Creo que o Enega nunca se opuxo, nunca criticou as visitas a Fitur, por exemplo, ou todos aqueles asociacións nas que Cee se mete que tamén costan diñeiro, pero que entendemos que é necesario estar. Isto, temos as nosas serias dúbidas. E temos as nosas serias dúbidas cando, ademais, ven dado da extrema dereita. Esta xente, este señor Fernando Balmaseda e, sobre todo, o fundador de Capital Radio, viña do grupo Intereconomía. O sea que, un pouco máis hai que decir. Eu creo que, estou seguro, que no país adiante, cando digo país, digo o país galego, pero tamén no Estado español, hai outras ferramentas que non sean estas, estou seguro que nos poderíamos apoiar a elas. Ustedes deciden acollerse a estas. O futuro dirá que ten razón e que non. Desde logo, nos volvemos a repetir. Estamos por vencer, creemos no potencial de Cee, pero non creemos que seña esta ferramenta xeita. Para rematar, vou a dar tres premisas. Primeiro, hai un interese público claro ao estar vinculada á promoción turística local, que é unha competencia municipal. Segundo, porque non é unha adhesión baleira, senón que inclúe actuacións concretas de visibilidade, formación, comunicación e dinamización do destino. E terceiro, porque o expediente está fiscalizado favorablemente. Por último, non é o importe que está dicindo, o importe son 3.500 euros ao ano. Cee, para rematar, ten base, identidade, hostelería e produto local. O responsable non é negar ese potencial, senón apoialo e proxectalo. Cee ten 6 parroquias, que indique que non ten potencial gastronómico ou descoñece a realidade do municipio, simplemente decide desprezala. Non si creemos en Cee, no que ten, en todo o que ainda pode chegar a ser, se se traballa con ambición. Cee non necesita con menos valores, volvo a retirar, necesita que o defendan. Cee de potencial, o que falta ás veces esa altura de miras para recoñecelo. Nós non imos minusvalar a Cee, imos defendelo, promocionalo. O problema non é o potencial de Cee, o problema é que se empeña en negalo. E agora sí que sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Da Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 3, proposta de alcaldía, reconocimiento extrajudicial de crédito 7/2016 e o mandamento de abogado. Vale, isto é o importe conforme consta na proposta. Por un lado son 2.346,25 euros e 260 euros. Os 260 euros son de gastos sociais hubo un erro no registro, non foron trasladados a ningún departamento o ano pasado, que trasladaron este ano, por tanto, corresponde a ese error. Son do exercicio 2025, por iso hai que levantar o reparo, consta o levantamento de reparo, e con respecto aos 2.346,25 euros, son facturas de sustitución do persoal na escola infantil, que igualmente eran do exercicio anterior e foron presentadas neste exercicio. Alguna pregunta? Entón, sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Punto 4. Proposta de alcaldía, aprobación inicial do suplemento de crédito 2/2026 financiado con remanente de tesorería para gastos xerais. Bueno, como consta na proposta, para a liquidación e a aprobación dun suplemento de crédito para a liquidación do campo de fútbol de San Pedro de Reforzos sobre 40.000 euros, a consignación suficiente para atender posibles excesos de ejecución, certificación final ou liquidación da obra dentro dos límites legalmente previsto no 10% de obrigada cobertura por parte da administración contratante. Por outro lado, é a mellora da pista polideportivo en Iles, con un importe de 48.279 euros, unha pista polideportiva para facer na zona do paseo marítimo, que está moi demandada, tamén por o mesmo importe, 48.279 euros, e actuacións de nivelación nunha parcela municipal do polígono empresarial por importe de 30.000 euros,
que incluirían traballos de limpezas, planación, presenteo da parcela, a execución é para a implantación de servicios de interese económico empresarial para o Concello, como pode ser pois, para cando ven a ITV cando ven a ITV ter unha parcela onde poder edificarse. Unha intervención neste tema? Sí. Unha primeira pregunta. A pista polideportiva, as dúas pistas polideportivas teñen a mesma cifra, 41.279 tratas de comer, ou porque, bueno, chamamos a atención que evidentemente non nada que, ou bueno, casi nada teñen que ver a construcción de unha coa posta bueno, coñer ben a que está, non? Entonces, se trata de comer ou non sei. Se non deu esa cantidade, porque cando se faga a memoria non vai a ser justo esa cantidade. Vale, o que sobre, chamou a atención. O que resta. Sí, pero nada máis, nós vamos a votar a favor porque creemos que hai actuacións que son necesarias, pero isto entra dentro do remanente de tesorería, do que xa se usou o ano pasado alrededor de 700.000 euros, agora van a ser outros 700.000 euros, no que se aprobou no pleno pasado e isto. E xa a miña compañera no pleno pasado dixo que botábamos de menos actuacións en canto ao saneamento e a feira de agua potable, entre outras, non? E hoxe volvemos a decir o mesmo. Lamentamos que en 2 anos se vayan usar 1.400.000 euros e que o saneamento e a rede de auga pois non forme prácticamente parte desas inversións, non? A realidade está aí, nós nos opoñemos ás obras. E o problema, como dixo vostede, parafraseando vostede no punto anterior, o problema é que hai nega que temos un problema de saneamento en todo o Concello, non? E agora non vou volver a enumerar todos aqueles núcleos que nombrou a miña compañera no pleno pasado, pero están aí e estamos vendo, pode ver perfectamente, como siga habendo problemas de saneamento no río que pasa por diante do centro comercial, como hai centros de toallitas colgadas polas plantas, etc. O cal nos entendemos que sí é necesario moitas actuacións no Concello, pero poñemos de menos que unha parte dese dinheiro non vaya pois, para o que realmente é necesario, non? E digo que non digo que o resto non sexa necesario, simplemente digo que bueno, o cuidado da nosa ría, o cuidado do planeta, ao fin e ao cabo, pois debería ir por riba prácticamente de todo e este goberno pois parece que o obvia, non? Vostede numerou nese pleno que o dixo, que nese pleno anterior que o goberno destes 4 anos, destes 3 anos máis os 4 anteriores que investiron moito en saneamento, pero a realidade era diferente. Claro, se conta as inversións que fixo a Xunta cos cartos, que vai facer a Xunta, que fixo cos cartos dun fondo europeo, pois sí, esa non é a realidade. A realidade é que seguimos tendo que a executar ese estudo que se fixo no ano 2012 de separación de aguas pluviais e fecais no Concello de Cego, na vila de Cego e Ordito, e despois mellorar todas as depuradoras, mellorar todos os sistemas de saneamento das depuradoras que existen e levar o saneamento a sitios como Vermón, sitios como Lobelos, que funciona de unha maneira pois, insuficiente, sitios como Codeso, sitios como Vilanova, como Toba de Arriba, etc. O cal, en que o noso voto vai a ser a favor destas obras, votamos de menos que non se tenha diversificado a inversión e que se dera prioridade a eses investimentos que son tan necesarios. Sí. Bueno, primeiro, decir que a verdade é que das obras que hai, gustame bastante as 4, estou moi sorprendida pola da pista polideportiva na zona do Paseo Marítimo, porque cando vin eu aquí a un pleno e falei da prohibición que fixeron aí na Alameda pola pelota e faleille dos nenos nunha franxa de idade que non tiñan donde xogar. Bueno, aquí a cara de asombro do goberno era para ver, como que non había sitios entre para xogar, había sitios, bueno, por todas partes. E agora, para justificar a actuación no presente exercicio, di que dada a demanda existente de espazos deportivos municipais ao aire libre e a inexistencia de instalacións destas características na contorna inmediata, bueno, pois é a que provoca a actuación no presente exercicio.
ben, estou contenta que se faga, o que provoca a actuación deste presente exercicio son as eleccións que vai haber daqui a un ano. Ao igual que tamén me sorprende moito, moitísimo, que non se falou pouco neste pleno, a actuación de nivelación na parcela municipal do polígono. Unha parcela que cada vez que vin aquí e que falaba dela, polos problemas que estaba ocasionando, a parcela do Concello nunca tivo ningún problema. Bueno, están así aí as actas do pleno, en outras pleno, que cada vez que se falaba dese tema, esa parcela nunca tivo ningún problema. No mes de abril, ali que estiveron canalizando e limpiando o camiño por atrás, me imagino que serían traballos previos para o que ven agora. O que sí me sorprende é que son 30.000 euros que aí poden botar formigón a toda a finca. A verdade que sí. Pois bueno, como vostede acaba de decir, si sobra, sobra, pois a ver si ten a ben dicirnos aquí si sobra, sobra. En calquera caso, as obras son todas necesarias, son obras do goberno que xamás fala ca oposición solo cando lle interesa, e hai que estar vixiante con estes contratos menores que creo que de aquí ás eleccións é o que vamos a ver casi pleno tras pleno. Por eso, por tanto, con noso voto vai ser a excepción. Vale, en contestación a Benega, aparte da inversión considerable que se Xunta de Galicia na execución de traballo man a man co Concello para poder executar, foron máis sobre 8 millóns, onde estamos a traballar agora polo tema da depuradora. Pero aparte deso, señor Domínguez de Louro, non pode faltar vostede a verdade, porque este goberno, durante toda esta legislatura e tamén a anterior, pois invirtió en saneamiento. Por poner un exemplo, o saneamento do campo de Fuga, no campo de Fuga non había saneamento, agora saneamento no campo de Fuga. En Borreiros, en Novelos de Arriba están facendo obras ahora de traída de agua, hai saneamento no río Ferrol, nas Cabanas, na Rua da Flor, todas as rúas nas que se levaron actuacións, se realizaron labores de saneamento. Se arreglaron todas as depuradoras. Sí, hai, de forma continua, prácticamente, en mantenimento e cambio de instalacións, de forma continua, este goberno está invirtindo saneamento. E con respecto ao que di a señora Iglesias, é que non, a verdade é que non entendo, porque, mire, a parcela que, non sei, vostede a que parcela se refire do polígono, porque esta parcela non tiña problema nin antes, nin agora. A esta, falo en castellano, se quere. Se non me quere, falo en castellano, como quere. Non falei ben, pero iso non é malo. Porque, mire... No, pero iso non entendo. No, pero ¿por qué falta usted esa forma respecto si habla en castellano? Mire, yo no entiendo. No, si quiere le hablo castellano, yo. No, o mellor que me falta vostede con respecto a mí que di que non me entende. Creo que aquí me entendi todo o mundo que dixen. Por iso digo, se non me entende, se é unha cuestión de idioma ou de localización, pois intento facelo mellor para vostede. Si, falo desta parcela, eu falo da parcela esta en cuestión, sí. Non merece ni la pena, señor Iglesias. No merece ni la pena contestarle porque es inútil. Eu creo que é mellor, porque para contar mentiras traerá, é mellor que non diga nada. No, señora Iglesias. Y aparte, la práctica de los contratos menores era la práctica de su gobierno, no la práctica de este. La práctica de su gobierno era la práctica de los contratos menores. Lo que pasa es que esta alcaldesa, señora Iglesias, me deja terminar, por favor. Esta alcaldesa, vale, está muy callada. Está muy callada. ¿Y sabes por qué? Por respeto al pueblo de C, porque le quiero demasiado escuchar. Así que, nada, sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto 5. Proposta de alcaldía de transferencia de crédito 2/2026. Vale, consta a proposta, non sei se hai unha intervención neste punto por parte do Partido Popular. No. Está falando do punto 5, non? Por parte do Belén? Sí, estamos falando, con estas tensións, pero estamos falando da partida de 70.000 euros, verdad? Sí. Ben, non, nada, moi simplemente, moi simple. Simplemente quero decir que a partida que se disminúe, pois aquí pon a 920/131. Hai valores, é subvención. Sí, efectivamente, esta partida non existe nos orzamentos.
e efectivamente é a 121.03 que estaba destinada, que aprobaron vostedes para a RPT, co cal entendemos que non vamos a opoñernos, por suposto, a que haxa o campamento, nin eses trasvases de dinheiro para mantemento ou para as outras empresas, pero a pregunta é clara, dado vostede por perdida xa a RPT e a negociación cos traballadores e as traballadoras, porque se vaciaba a partida, evidentemente se parece que era por perdida esa negociación. E como a verdade é que nada sabemos dela, pois é un bom momento para que nos explique como está e cando ten previsión de acabar esas negociacións ou de retomalas ou como vai ser. No, para nada, no se pronuncia para nada a negociar la RPT. Lo que estamos, lo que tenemos desde el gobierno, concretamente desde la alcaldía, es que tiene que haber un orden serio, legal y presupuestariamente responsable, ¿no? La cuestión es cómo se negocia y el orden. Tenemos una mesa negociadora en donde ahí lo que se posicionó y se propuso es primero modificar el artículo 5 del convenio colectivo y después negociar y culminar con la RPT. Esto, pues como dije, no significa abandonar la RPT, significa preparar las condiciones para poder aprobarla con seguridad jurídica, con viabilidad presupuestaria y sin seguir manteniendo una situación que está generando reparos en materia de antigüedad del personal laboral. Además, la propuesta ya contempla una transición ordenada, consolidar la antigüedad reconocida hasta el 31 de diciembre de 2026 y aplicar el nuevo régimen a partir del 1 de enero de 2027 o desde la entrada en vigor de la modificación de la RPT, si esta fuese posterior. Por tanto, los responsables atender hoy pues, a las necesidades actuales del Concello con esta transferencia de crédito y al mismo tiempo seguir avanzando en la modificación del artículo 5 para abrir después una negociación seria, completa y jurídicamente segura de la RPT. ¿Cuál es el artículo 5? Es lo de la antigüedad. La antigüedad está en quinquenios, un 10%, y hay continuos reparos en parte de intervención, en que tienen que ser trienios, y lo que se propone es la modificación primero de ese artículo 5. Yo ya tuve una reunión con todos los trabajadores y después, antes de tener con la mesa negociadora, y ya se le expliqué que primero era necesario modificar ese artículo para luego no tener informe negativo de intervención con respecto a la RPT, y una vez que se modificara ese artículo, pues se negocia la RPT. En las negociaciones, evidentemente, llevan un tiempo, aún en el supuesto de que acceda a modificar ese artículo, pues se accede a modificar el artículo, negociamos la RPT y entre plazos y demás estamos hablando de finales de años con entrada en vigor al año que viene. Pero para eso tiene que haber una voluntad por parte de los representantes de los trabajadores en la modificación del artículo 5. Y es eso, ¿no? ¿Alguna intervención más? Sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstención? Punto 6. Proposta de alcaldía que sea un convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de envases domésticos de vidro de uso a uso. Esto es un convenio para la recogida de vidrio. Habíamos traído los envases ligeros y cartón y el resto. ¿Alguna intervención? ¿Votos a favor? Sí, unha pregunta. Que eu non recordo. O Concello de Cee, isto vai, o Concello de Cee cobra polo vidro como polo papel e o cartón? Non recordo se se cobra ou non. No, vidrio no. Como ten carácter retroactivo, por eso. Nunca cobramos. Non, porque eso non recordaba. Vale. Sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstención? Sí. Vamos, con respecto al punto 7, la propuesta es retirar el punto. Lo voy a volver a explicar, lo expliqué en la comisión, pero como no estaban todos los concejales, pues lo vuelvo a explicar. Primero, nos envían de nuevo el convenio para firmar con relación al tema de la depuradora. Es un convenio que está a 4 bandas. Por un lado está Aguas de Galicia, está el Concello de Corcubión, el Concello de Cee, la Diputación de la Coruña. Cuando fue convocada la comisión y posteriormente la convocatoria de la comisión y del pleno, pues por parte de la Diputación se puso en contacto conmigo por vía telefónica
pues, en relación de que habían hecho unas consultas a Aguas de Galicia, con relación, por un lado, a que les faltaba una documentación para valorar y por otro lado, la cláusula 7.3 del convenio. Ante eso, yo me puse en contacto con la interventora habló también con la Diputación y yo también hablé varias veces con Aguas de Galicia. Entonces, a raíz de que había esas negociaciones entre la Diputación y Aguas de Galicia, pues me enviaron a Aguas de Galicia un correo comunicando la suspensión del plazo, mientras que estaban pues, consensuando entre las partes concretamente ese artículo 7.3. Hoy, por la mañana, de Diputación, me mandaron un oficio del Servicio de Patrimonio y Contratación, en el que solicita determinada documentación a Aguas de Galicia y se formulan observaciones al texto del convenio, proponiendo, entre otras, una modificación del artículo o de la cláusula 7.3. Esa modificación de la cláusula 7.3 pues bueno, resulta más beneficiosa para ambos concellos, y tanto para el C como para el de Corcubión. Sí tengo conocimiento que por parte de Aguas de Galicia ya le respondió de forma verbal a la Diputación de que estaban de acuerdo con la modificación de la cláusula conforme dice la Diputación, y por tanto lo que se propone es dejarlo sobre la mesa en base a que consta la suspensión del plazo comunicado por Aguas de Galicia hasta la existencia de un texto consensuado. Existe un informe de Secretaría de Intervención que contempla expresamente la posibilidad de dejarlo el asunto sobre la mesa mientras que se espera por la nueva redacción, y que fue recibido hoy 29 de mayo, un oficio de la Diputación que propone una modificación sustancial del régimen económico del convenio más favorable para este concello con la redacción inicialmente admitida. Por todo ello, se considera justificado y procedente dejar el asunto sobre la mesa hasta que tengamos el texto definitivo consensuado por los partes. Entonces, ¿alguna intervención? ¿Alguna pregunta? Sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstención? Parte non resolutiva punto 8. Dar conta dos decretos da alcaldía do 365 ao 499 do 2026. Mocións? Sí, temos dúas mocións. A primeira é a moción para exigir ao Goberno da Xunta a gratuidade a 1055 a cuestión. A urxencia é, fundamentalmente, que é a única maneira de presentar as mocións e logo que vai sendo moito hora que ou xa é urxente que se elimine esa tese. Entonces, sometemos a votación. ¿Votos a favor da urgencia? Xunta de Galicia titular da autovía A1055, cuxa concesión administrativa para a construcción, conservación e explotación foi adxudicada por un tempo de 50 anos a Autoestradas de Galicia, concesionaria da Xunta que finalizaría anual 2045. A súa prolongación ata a Costa da Morte ainda hoxe non é unha realidade, pois a comarca leva demasiados anos esperando que as administracións executen e rematen unha autovía prometida en numerosas ocasións, en cada unha das eleccións que se sucederon desde o ano 2003, desde que se anunciou a súa construcción no famoso Plan Galicia, como compensación á comarca pola desastrosa xestión medioambiental do goberno na catástrofe do Prestige. No Consello da Xunta de Galicia, celebrado de outubro de 2024, aprobouse o rescate da concesión de 4 autoestradas no noso país a través dun investimento de 297 millóns de euros, a do Sarnés, a do Barbanza, a Ourense, Celanova e Santiago Brión, eliminando así as peaxes en sombra que se viñan pagando anualmente. Dicía daquela o presidente da Xunta sobre a operación que permitirá un aforro de máis de 30 millóns de euros ao ano para as arcas públicas galegas. Sen embargo, non houve sorte para nós. As concesións da A1055 non se rescataron, non entraron nos planos de aforro do goberno galego do Partido Popular. Os vecinos e vecinos da Costa da Morte seguimos apostados na infraestructura estratégica cun réxime de concesión que a Xunta se resiste a rescatar. Seguimos pagando peaxes por usar unha autovía fundamental para a comunicación da comarca coa cidade da Coruña e dos polígonos industriais co porto exterior da Punta Langosteira. Costa da Morte e Bergantiños non poden permanecer inmóveis e mirar para outro lado como se nada ocorrese, e menos cando se trata dunha infraestructura fundamental e vital para o desenvolvemento económico, para as comunicacións e para o transporte de viaxeiros e mercadorías, necesaria tanto para conectar os parques empresariais co porto exterior e a cidade, e así facendo máis atractivos e competitivos, como para facer máis segura as estradas nos desplazamentos particulares da veciñanza. Levamos 30 anos de uso pagando unha peaxe que nunca debera poñerse, porque prometeron que sería gratuita. Por todo isto, o Grupo Municipal do Bergan propón ao
ao Pleno a adopción do seguinte acordo: demandar a Xunta de Galiza a eliminación das peaxes e a instauración da gratuidade plena na autovía Q55. Engadir, ademais, que a parte das comunicacións e do meramente económico, das comunicacións dos polígonos industriais ca cidade, tamén co porto exterior, está algo que é moi importante. Aquí temos a sorte de ter un hospital comarcal, todos nos vanagloriamos de que sexa así, pero tamén sabemos que é insuficiente as especialidades que hai aquí. Prácticamente a diario non hai veciño na Costa da Morte que non se tiene que desplazar a Coruña ou a Chuac por razóns médicas, ben sexa porque non hai especialidade aquí, ben sexa por accidentes que non se poden tratar aquí, ou ben sexa por unha serie de circunstancias que evidentemente levan a que haxa que acudir a un centro de maior maior importancia, digamos así, que é o Chuac. Co cal, a máis do que puñemos na moción, creemos que o que acabo de falar, o tema sanitario, é sumamente importante para telo en conta. Por poñer só un exemplo dunha moción que se trouxo aquí fai anos, que nos trouxemos aquí fai anos, contábame un día unha señora que tiña que ir a un tema, a unha consulta dermatolóxica, unha señora de 70 moi largos anos, e que pagara polo taxi 220 euros. Ela tiña unha pensión de 800. As claras está que non se pode, non é sostible. Imaginemos, traslademos iso a unha realidade que sería unha persoa que ten que acudir cada 2, cada 3 días ao Chuac, unha serie de circunstancias, por ela mesma, porque ten familiares ali que ten que pagar a autovía todos os días. Xa bastante tortura, xa bastante cargo é ter que facer esos desplazamentos, senón que ainda nos coste dinero. Por lo tanto, é unha das razóns a maior que nos ponemos aquí para demandar a Xunta de Galiza que elimine dunha santa vez ese peaxe, como se fixo nas que dixen de Marbanza, no Salnés, en Ourense ou en Santiago. ¿Alguna intervención? Ben, compartimos a necesidade de seguir mellorando as comunicacións da Costa da Morte, entendemos o malestar de muitos usuarios que já vamos pagando por utilizar esta lei. Ahora ben, tamén creemos que hai que actuar con responsabilidade. A G55 contouse con bonificacións e descontos. En Xunta de Galicia levamos aplicando medidas para reducir o impacto das peaxes aos usuarios. Ao mesmo tempo, é evidente que en Galicia seguimos sufrindo infraestructuras con peaxes elevadas, que agora creo que se queren arreglar, non sei como ocorre coa AP9, que continúan supoñendo un importante esforzo económico para miles de familias e traballadores. O que non vemos nesta moción é unha proposta seria sobre o costo real dos datos que suponía rescatar a concesión da G55, non como se financiaría ese costo. Non íamos apoiar unha moción baseada máis no titular político que se está presentando en todos os concellos que nunha proposta que realmente seria e viable. Por iso, se compartimos un foco do BDA, pero entendendo parte da identificación veciñal, o noso grupo votará por este. Entendendo que o Partido Popular conteste así, agradecendo que se absteña, a realidade da Costa da Morte é que por estar tan alixada da AP9, é unha das circunstancias que nos leva a estar, digamos, tan atrasados económicamente. Unha moción non deixa de ser unha declaración de intencións, non deixa de ser, instar a unha administración, a outra administración, neste caso Xunta de Galiza, a que tome medidas, evidentemente, dentro dunha moción non vamos a dar, seguro que os hai, seguro que hai datos económicos para poder rescatar a G55, pero creo que non é necesario, creo que esa disculpa, digamos que é un pouco, digamos, collida con pinzas, non? Entendemos que o Partido Popular non vote a favor, que non se atreva a votar en contra, que ao fin e ao cabo, deben xa que se deben. E nada, se eu decía algo máis, pero xa máis. Un pouco como urxente, non? Sí, un pouco así, vamos a ver. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Y una porque
como dito, que se debe presentar a moción, se presenta aquí, a que dar unha copia aos portavoces e outra secretaria, porque como non teño ni idea das mocións. Non me echaba mesmo. No, claro. Disculpe. Non, mandes por correo, que seguro que é máis cómodo, verdad? Si, a outra moción é para reclamar as solucións ao problema do transporte público. A razón de ausencia é a mesma, que, bueno, neste caso, pois que está a pasar que hai moitísimos problemas, sobre todo nas distancias cortas entre localidades cercanas, que únense entre, bueno, bus que únense con localidades cercanas, e tamén a reivindicación da necesidade de ahora que remata o curso e que pronto empeza outro curso universitario, pois unha línea que vai directa a Santiago que leve os estudantes ao estudantado no menor tempo posible. Votos a favor da urgencia? De todos é sabido que o único transporte público para movilizar na Costa da Morte é o autobús. É o único medio para a maioría dos vecinos e vecinas que non ten un medio particular para desplazarse entre distintas localidades da comarca, entre estas e as cidades máis próximas, Coruña e Santiago de Compostela. Seguimos a espera de que os gobernos de Galicia e do Estado español comecen a realizar os estudos pertinentes para implantar o ferrocarril como transporte público da Costa da Morte. Non hai moito que a Xunta de Galicia reformou e replanteou as rutas e horarios de servicio de transporte público de autobuses con fin de optimizar e mellorar este servizo. Mas non foi o caso da Costa da Morte, onde quedamos relegados a ter un peor servizo de conexións entre as localidades que conforman a comarca. Con novos cambios quedamos en peor situación, peor que hai 20 anos na conexión da comarca con Santiago de Compostela, máis en concreto de Fisterra, Ceo, Musía, capital galega. As rutas e horarios publicadas pola empresa encargada de levar a cabo este transporte de viaxeiros están moi longe do que a veciñanza da comarca demanda. Así podemos confirmar que para ir de Fisterra a Santiago, previo paso por Cea, hai que ir por Carnota, Muros e Nora, chegando a durar a viaxe ata 3 horas. De todos é coñecido que especialmente nos meses de entre abril e outubro, con chegada masiva de peregrinos tanto a Fisterra como a Muxía, a demanda se incrementa, reducindo o número de prazas disponibles para a veciñanza, ao que se lle suma o ter que soportar os tempos excesivos. Hai tempo que na comarca se ven demandando o establecemento de rutas máis directas coa capital galega, pero que é preciso que ao menos 2 veces ao día, por mañá e pola tarde, e durante toda a semana se dispoñan de rutas que saen de Fisterra pasen por Cea ata Compostela e viceversa, por itinerario máis corto e cos parades imprescindibles, e que a duración do trayecto non supere a hora e media. É inconcebible como a persoa que precisa ir ao aeroporto precise case 5 horas no peor dos casos, ou o estudantado que vai a Compostela teña que pasar máis de 6 horas cada día no fin de semana no bus para ir e volver a Santiago. Tema parte dos incumprimentos de horario nos traxectos de curto percorrido dende Cea a puntos cercanos. Ainda que, por exemplo, para ir a Cea de Cea ao Ézaro hai 3 líneas, ás 8 da mañá, ás 2 e ás 6 e cuarto, as queixas de usuarios son frecuentes porque a empresa non respeta os horarios e incluso en ocasións se salta algo ali. Por todo o explicado, o Grupo Municipal do Vilega da CEPRE propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo, instar a Xunta de Galicia a incorporar na rede de transporte público 2 rutas diarias e directas entre Fisterra e Santiago, con parada en C e con unha duración do traxecto non superior a hora e media. Instar a Xunta de Galicia que obriga a empresa concesionaria a cumprir os horarios e traxectos que teñen asinado os contratos. Sí, o noso grupo considera que o transporte público é un servicio esencial para a Costa da Morte e que debemos seguir traballando para mellorar as condicións da nosa comarca con Santiago de Compostela e con Coruña. É certo que actualmente existen servicios diarios e que nos meses de maior demanda a Xunta reforza as conexiones diarias entre Fisterra e Santiago. Tamén é certo que os datos oficiais indican, en términos xerais, un elevado nivel de cumprimento dos servicios programados, pero na demanda que o sector turístico leva no centro pola mala conexión interna. Pero tamén entendemos que hai veciños, estudiantes e traballadores que consideran insuficientes algunhas frecuencias e que demandan conexións máis rápidas e máis cómodas coa capital galega, sobre todo. É unha reivindicación legítima que merece ser escutada e analizada. Ahora ben, non compartimos a visión que transmite esta moción porque presenta a situación actual como un fracaso absoluto do servicio, cando a realidade é máis complexa. Tampouco queremos que sexa este pleno quen é de determinar horarios concretos ou tempos máximos de viaxes sen contar con os informes técnicos e de demanda necesarios e contando cos concellos limítrofes e afectados.
O que si defendemos é que se continue avaliando a evolución das necesidades de mobilidade da comarca, que poden ser moitas varias e non só autobuses. E que se estudien posibles melloras dos servicios, sempre que sexan viables, sostibles e respondan a un interés xeral. Por iso, compartindo parte da preocupación expresada na moción, pero non o seu conteúdo, nos términos nos que está formulado o noso grupo, votará por a extensión. Bueno, simplemente igual que antes, pero hai dúas cousas que son fundamentais. Unha, que o estudantado teña que botar 6 horas o fin de semana, que o estudantado que está en Santiago de Compostela, para ir ao Vendres, baixar o Vendres e subir o domingo é pouco menos que inhumano, non? Poderlle pasar moitos máis kilómetros dos que realmente serían pois, adecuados, non? Entonces, isto xa existiu, xa fai anos existía unha liña directa onde, pois iso, máis de hora e media non se estaba no autobús, o cal creemos que non é tanto pedir e creemos incluso que non fan falta estudos económicos porque estamos diante dun servicio público, non? E nas conexións pois entre C e localidades moi preto, volvo a poñer o exemplo dunha persoa que vai todos os días dende C ao Eza a traballar, que vai na liña das 8:20, que quere volver na liña das 3 e pico e que a veces pues, ten que esperar hasta as 7 porque esa liña ou ben non pasou ou se pasou incluso non parou, non? O cal, pois, polo menos unha respetar o que ten asinado, eso para empezar, e logo, pois, eu creo que a demanda é totalmente suficiente para que haxa unha liña os fins de semana, cando menos os fins de semana, que vaya directa e que lle faga, pois, eso, justiza ao noso estudantado e aos pais e as nais que tanto teñen que sufrir, porque xa estamos longe das universidades, xa temos que pagar cantidades que non se pagan en outros sitios que están muitísimo máis cerca, por lo menos a Xunta que ten a potestade, que ten a obriga, que faga, pois, que nos facilite as cousas tanto aos pais e as nais como evidentemente ao estudantado, porque despois de toda unha semana pois, estudando, estando en Compostela, o que queren é baixar e non botar 6 horas das 48 que ten o fin de semana nun autobús. Comentamos votos a favor. Tengo un punto para vos de preguntas. Sí, tema reunión do centro comercial, sabe se algo despois deste plazo que caducou, decidiu algo? Eles non convocaron a reunión, nós estamos buscando as direccións correspondentes para facer a convocación. Con independencia de que está convocada esa, que para o día 25, pero penso, non? Eso, algo ali. Mandaron unha carta, pero creo que chegou onte, pero non tuve dela. A vostede non lle mandaron nada ao concello, non? Vale. Cousa. Vecinos da Meixenda trasladanos a súa preocupación polo estado da estrada na entrada da localidade, onde está a floristería Mavena, aínda que se realizaron reparacións puntuais, consideran que os parches aplicados resultan insuficientes e solicitan unha actuación máis duradeira que resolva o problema de forma definitiva, porque desde Santiago Posto do ano pasado vin que non se fixo nada. Pois é que se foi competencia das Xuntas de Galicia, xa se pode con carretera. Falaron moitas veces con carreteras. Porque me dixeron que cando tuviera alguna actuación preto, que de paso que estaban as máquinas, tamén harían por cargas animales. Pero que ese trozo non é de concello. Entón, pequeno que... Sí, eso de carretera. Non é de concello. Tamén nos comunican... Non podemos actuar aí. Nos comunican a existencia... Se ponían a veces, se tapan un pouco os baixes por eso, pero... Actuacións, pero de tapar por Tapar. cosas de moita emergencia, o que o arranxo é competencia da Xunta de Galicia. Sí, tamén nos comunican a existencia de fincas sen limpar, típico ahora desta época, segundo os institutos do Concello non se coñece a titularidade municipal de algunhas delas. Nos din, rogamos ao Concello que realice xestións oportunas para identificar as cosas. Cando presentan un escrito, nosotros miramos a titularidade dentro dos arquivos que podemos mirar e requerimos a los titulares. A veces son correos, é complicado, a veces a policía local trata de identificar
pois, quenes son, pero a veces, o que pasa moitas veces, o que está a finca en investigación, por eso daí o convenio con SEAGA para poder executar. En caso que non aproveita o titular, fez o convenio con SEAGA fez a limpeza e pasa Depende de a ser o SEAGA, cargo. sí, entonces ten en secundario. Mire, vostedes teñen algún tipo de convenio ca Consellería Rural para a realización de accións de prevención e defensa contra os incendios? Eu digo por qué. O que temos, bueno, estuve reunida con unha traballadora do Distrito Quinto, onde se van a realizar unha serie de actuacións no Concello de Cee, e nos estamos realizando tamén. Distrito Quinto e Vimianto, non? Sí, Pode ser. este tipo de movimiento, sí. Sí, Tuve unha reunión con unha traballadora que estivo aquí, explicándome que, bueno, uns camiños de monte que iban a limpar e unhas actuacións que iban a realizar. Están facendo Sí, distintos... están agora en outro municipio, en Carnote, cando acaben en Carnote, que limpar. E se a limpar algunha pista de monte. Sí, porque estamos vendo que están facendo en distintos concellos da zona e dicen que Cee que non tiña convenio con eles. Non sabía de vida convenio. Que non se había accedido Cee ao convenio ca Consellería de Medio Rural. Na actuación no Concello de Cee sí que teñen previstas. Sí, pero está adherido. O Concello está adherido ao convenio. Por qué? Mire, iso non ten coste e soluciona moitas cousas. Pero Por qué? había informe no. Pero, cal era o motivo? Por que non se adheriu o convenio, o Concello de Cee ao convenio? Porque además é moi necesario a limpeza de pistas forestais. Non, hai un convenio bianual da Xunta de Galicia onde todos os concellos da contorna están adheridos, menos Cee. Entón, nos queremos saber por que Cee non está adherido. Sí, concretamente unha financiación destinada a limpeza e mantenimiento de pistas forestais, faixas de construcción e outras actuacións preventivas fundamentais no territorio. Non sei moi sensible con restos de incendio desta... Ese convenio supone a contratación de personal con un montón de... Entendemos que non, incluso se o Concello non ten trator tamén o solución, non sei, indalo, tomen nota, mírenlo, porque eso nos ven moi ben, Pero se permite la subcontratación, ¿no? El convenio permite la subcontratación de los concellos Lo revisamos. se adhieren subcontratando. Lo revisamos. Sale, es bianual, sale para las elecciones. Entonces, sí. Bueno, quería facer referencia a unha pregunta que lle facía no pleno do 28, que era sobre o día 13 de agosto, sobre a festa. Bueno, vostede preguntarme que, bueno, sabe que non sabía nada, que non tiña conocimiento de nada e tal. Entón, a mí, bueno, se me chamaba a atención, porque eu sei que tiña conocimiento de que houbera esa reunión, pero digo, a ver se estou errada, vou confirmalo. Confirmeino, dicíame que sí, que houbera esa reunión, de feito falárase na reunión que vostede fixo ademais mención que foi cando, contestou que non volvera a ter ninguna conversa con eles antes, hasta despois, hasta cando fuera en decembro da aquele ano. Pois ese tema falouse desa reunión e, bueno, entonces eu antes estábame dando a volta cando falábamos de poñer valor C, eu digo tamén poñemos valor C, pero temos que poñer tamén valor ás persoas. E sobre todo estas persoas que, como na Comisión de Festas e no resto das asociacións que traballan en Arreo, pero tamén ten o seu tempo, e traballan además altruistamente, non? Temos que poñerles en valor, temos que dar o seu non o seu posto, senón o valor que ten, o valor ao seu traballo. Eu non sei se alguna vez, supoño que non, pero eu pertenzo a unha comisión de festa, un porta a porta, pedindo, e a veces que che tratan ben, que che invitan ao café, que charlas, que pasas un borrato, e hai outras veces que che botan os cans, por non dicir cosas máis graves. Entonces, eu pido para a comisión de festas unha desculpa, porque o mellor que non se acorda de toda a conversa, esqueciu de que trataron o día da festa. O
o día 13. E logo, sí que pediría para todas as asociacións estas, comisión de festas e demais asociacións, sempre os apoios, non poñer trampas paus outras rodas, non dentro das rodas. Porque moitas veces parece que teñen que, aparte de toda a labor que fan social, que teñen que facer un sobreesforzo frente á administración, cando considero que a administración teñen que axudarles en todo, a nivel documentación, a nivel facilitarlle, bueno, todo, os apoios, que eu creo que é fundamental. Logo quitarlle o criterio, como no caso da comisión, que parecía como que era a comisión que non quería facer a festa, cando si houbera esa reunión que así se falou, pois eu creo que se debería rectificar por parte do Concello, de que entrou a reunión ou quen estuvo na reunión, dalle unha disculpa por non deles escocer de alguna parte da conversa. En fin, eu tuve unha reunión despois do pleno, outro día, tuve unha reunión con esta comisión. Tuve unha reunión con esta comisión, estuve reunidos con eles, vamos, que non, eu desde fin de ano non me volví a falar con eles de nada, é dicir, pregunteille si eles habían dito en algún momento que eu dixera eso, e eles dixeron que non. Preguntei por que non facía festa o día, ou se facían ou non facían festa o día 13, e me dixeron que non facían festa o día 13 por unha cuestión económica. Eu lles dixen que podían facer festa. É dicir, a mí veñen me piden o día 13, o día 17, ou que sexa. O Concello non pon impedimento ningún, en ningún momento. E máis, mantivo unha reunión con eles. Por iso, en todo caso, me teníades que pedir disculpas a mí por dicir unha cousa que non dixen. Non, mira, a ver, o conto foi que en decembro falaron, eles se tiñan contratado a médica de Vigo, de feito eu estaba, podemos acordar de que había festa en Corcobión, estaba a médica de Vigo, e eu dicía, bueno, pois xa me fastidiaría, porque claro, como a Corcobión non podía ir, eu quería ver o día 13, resulta que o día 13 a comisión tuvo que botar para atrás todo o que teñan previsto, porque falaron na reunión de decembro, cando falaron da festa de Nadal. Entonces, por eso se preguntou por que non había a festa o día 13. Volvo a preguntar, a mí o que me comentaron, Volvo a preguntar, porque aquí comigo estudaron, hai 2 semanas, ou así. non sei se 2 ou 3, non me acordo que eso O 8 de maio. Pues estuvieron comigo, e despois ainda falei creo que outra vez, logo falei outra vez con dous, que vieron a falarme de outra proposta, e o que me dixeron que era por unha cuestión económica, e non para nada. E se querían facer o día 13, querían facer o día 13. Pero que o día 13 tiñan previsto, bueno. Eu digo que me dixeron que era por unha cuestión económica que non lle estaba. Eu creolles que tiveron esa reunión e que o falaron en decembro, e creolles porque foi unha labor, vamos, estupendísima, que eu creo que se eles non existen non hai festa xa de Xunteira, porque se pasou. E creo que hai que poñer esa xente en valor. Moi en valor. O Concello está poñendo valor sempre a Comisión de Festas de Xunqueira e se colabora con eles en todo o que necesiten e que precisen. Todo. Con eles e co resto das comisións. Están aquí os concelleiros que traballan con eles tamén, non só traballo, están eles traballando mano a mano con todos eles. Está Alfonso, está Luisa, está Sergio e calquera deles. O Ben ou Belén tamén. Están todos, están. Animos que traballedes Non traballamos nada, que non traballamos nada. Non digo que non traballedes, eu nunca dixen que non se traballara, nunca dixen que non se traballara. Pois é por unha cuestión, a min trasladaron que era por unha cuestión económica, es máis, para propuxeronme outras iniciativas e que se está a traballar con outras iniciativas. Hai unha colaboración e hai moi boa sintonía e preparando as festas. Boa sintonía, vale. Sí, Vale. Entón, vou volver a preguntar, porque son moi concienciada, e a min, Pois, pero teño outra información, entón son mellor xa... Ellos volverán a preguntar, entonces pues habrá que facer unhas actas de cada reunión que se teña para recoxir. Porque claro, habrá que facer unha acta, porque a verdade é que as comisións solicitan eles os días que queiran, fan a solicitude correspondente e se lle dá autorización, non se denega a ninguén nada.
Outra, se me permite, outra cousinha que quería era na Rúa da Flor, fíxose unha praza de aparcamento para persoas con discapacidade. Parece estupenda. O que sí me chama a atención o lugar onde o puseron, porque o lugar onde se pon normalmente, ou, bueno, debería de ser, que hai unha zona de seguridade a hora de salir, hai unha zona normalmente cas malitas e tal, unha bordeleta, hai unha zona de seguridade. Claro, nesta praza, o conductor ou conductora que teña que salir do seu vehículo vai salir á rúa. Non vai ter zona de seguridade ninguna, vai salir á rúa. Non sei eu se quen a puxo, mellor non... Eu quero tocar agora, consultarei un pouco máis. Pois, o mellor hai que cambiala de sitio, porque seguramente non é máis apropiado. Gracias. Bueno, con respecto ao que a compañera das prazas para as persoas con mobilidade reducida, non podo estar máis de acordo co que di, a parte de que algunhas desde que se pintaron ainda quedaron máis pequenas do que eran. Eso sería ben darle unha voltiña. Logo tamén eu iba a falar xa do día 13, a relación como se ben falou a compañera agora, vaya tamén o meu respecto pola comisión, hai que estar nunha comisión para saber o que é, nunha comisión de CES sobre todo. Eu que sí, eu quería facerlle unha pregunta, se na reunión do venres día 8 que tuvo coa comisión, vostede en algún momento lle propuso que fixeran o día 13, que volveran outra vez de novo para facer o día 13. Chegou a pasar eso na reunión? Porque lle dixen que se querían facer o día 13 que podían facer, que non había ningún momento. Non, a miña pregunta non é esa. Vostede pediulles que fixesen o día 13, propúxolles que fixesen o día 13. Decisión, eles explicaron de forma clara que era por unha cuestión económica, que, entonces, bueno, con respecto á decisión que estamos. Entón vostede non lle fixo esa pregunta, bueno, está ben. Ben. O que lle dixen que se querían facer o día 13 que podían facer, que non había ningún inconveniente por facer o día 13, que a súa disposición. Eles volveron a reiterar que non é unha cuestión, que volveron a repetir o mismo. É unha cuestión, agora, aparte de falta de seriedade, porque primeiro non, e despois sí, xa é unha cuestión de contratación, porque as festas en agosto, a contratación, si lle diz a América e a CDC que non veñan, despois nos bases a aparecer que veñan, iso sabemos todos. As festas do 15 non son as do 4, nin as de setembro, nin as de outubro, sabémoslo todos os que traballamos nas festas do 15. As comisións de festas de CES solicitan os días que consideren pertinentes eles por si mesmos, sempre. Por lo menos desde que están na alcaldía, antes non sei. Pero desde que están na alcaldía, que non. Salvo aqueles anos que organizou o Concello por o tema de pandemia porque non había comisión, os resto sempre son os da comisión que solicitan. A veces cambian de datas ou incluso nas parroquias en función de cando consideren, e en C o mesmo. A veces fan San Cristóbal, outras veces non, a veces fan outro tipo de festas, e sempre se lles dou autorización para o día que quixen, sempre. Entón, eles deixaron de facer o día 13 por un tema puramente económico, foi unha decisión da comisión. Un tema económico porque non lles rendía económicamente facer un día pola recaudación que podían ter e que preferían facer 3 días mellores e non 4 máis. Moi ben. Esa foi a contestación deles. Va, con moitas gracias. Se hai que facer unha reunión con eles, tamén fan unha reunión outra vez con eles diante de vostedes para que me crean, para que crean a verdade. Ora, o que conten, non sei. Hai moitas reunións que tiña que facer diante de nós, como coa empresa dos cines ou con outras moitas máis, non chegar despois cos problemas. Hai unha pista, un robo que vai de Ameixenda para Brens, concretamente a que vai para a Pallejeira, está completamente desfeita e as cunecas están cheas de restos de... Non entende, ben? Unha pista que vai de Ameixenda para Brens. Que me falta o respeto a A ver, non te entendí, me pode explicar o que? Que vocalizo millón, Sí, vocalizo millón, por favor. Dixo yo coto caldeiro. Si vamos, nos tuteamos así, vamos de broma, como usted nunca falta respeto a ninguén, a pista que vai de Ameixenda para Brens, concretamente la que va para la Pallejeira, que está deshecha de los camiones y también de restos de madera, y la pista está deshecha, si pueden pasar a mirarla o a lo mejor hablar con los maderistas que estaban allí trabajando últimamente. Es un ruego, si me entendió, pues ya voy a otro. Con respecto a unha responsabilidade patrimonial boa para el galego, despois se teño que cambiar, pues cambio. Non falta el respeto. Primera llamada al orden, señor Iglesias. Bueno, vou a vocalizar o mellor Primera posible. llamada al orden. Vou a vocalizar o mellor posible. Foi o que me dixo, non? Que non vocalizaba ben. Primera llamada al orden. Vou a intentar vocalizar, se me deixa falar.
O 4 de novembro de 2025 entrou un requirimento para unha responsabilidade patrimonial, para unha limpeza dunha finca. Esa finca, o 4 de novembro foi cando se editou a resolución da alcaldía. No Concello entrou o 16 de setembro de 2025. A resolución é a 865/2025. É a finca que está no centro do pobo, na entrada do pobo, que está detrás do Faina, indo para a Granxa. Xa digo aquí un día este pleno non fai moito, e comentei o tema da limpeza da finca. Hai 9 meses que se solicitou, é unha finca que está aí no centro, con todo o que iso conleva. E a miña pregunta é por que o Concello non executa subsidiariamente conforme pon o propio decreto da alcaldía. Cal é o problema? Eso te dá traslado da oficina técnico para que faga a valoración correspondente ao que custa e a mí non me, cando me dan traslado, pois se executa, se... Pero o Concello está executando subsidiariamente alguna responsabilidade patrimonial? Algunas executouse. Sí. Non teño constancia disso. Pois algunas... Ao mellor sería mellor que para eso houbera unha partida orzamentaria e non dar de 115.000 a unha empresa como Novo Río. A colación do que falaron hoxe, que lle iba a preguntar, que 115.000 es el pago de una comunidad de propietarios a los que estamos obligados a pagar. No es ningún tipo de rescate como ustedes quieren manifestar. Nosotros somos propietarios del cine, del local de los cines, y tenemos obligación de pagar. Mire, señora Iglesias, es tan sencillo como, si usted es propietaria de un piso y lo tiene alquilado y el inquilino no paga a la comunidad, ¿quién la tiene que pagar? El propietario. Tan sencillo como eso. O Concello non ten que darlle de comer a empresas de tecido empresarial privado. Nós non estamos para eso. Usted pode contar o que queira e nós explico la verdad, señora Iglesias, pero usted bueno, a súa verdad que, bueno, como señora de que acaba de falar ahora. Iglesias, Pero vamos la comunidad de propietarios, el pago de la comunidad de propietarios es obligación del propietario. Si el inquilino no paga, la obligación es del propietario y luego repercutir contra el inquilino para que pague esa comunidad, como cualquier titular privado. Sí. Es así. Bien. Y si no, ya se lo tengo. Estamos preparados para seguir pagando, ¿no? Si no, ya os pagos non van a repercutir no Concello. E que vai a pasar no ano que ven con este tema? ¿Qué va a pasar? Hasta cando vamos a tapar o raposo con fieitas? Hasta cando? Hasta maio? ¿Qué raposo con fieitas? ¿Qué raposo con fieitas? Los locales de los que somos propietarios en el centro comercial tenemos obligación de pagar a la comunidad, al igual que el resto de los propietarios del centro comercial. Igual. Por eso somos propietarios. Eso é o que usted. No, lo que digo yo no, lo que dice la ley. No lo que digo yo, lo que dice la ley. Venga, siguiente. Vale. Siguiente. Justamente que falaron eso. Do convenio con Seaga que asinou o Concello, que sabemos? ¿Qué O convenio con Seaga que asinou o Concello, sabemos. Sí, que sabemos de? Porque pues hai alguna actuación? O convenio con Seaga se lle comunicaron os 12 kilómetros que queríamos de pistas, as pistas que queríamos que se limparan. Está feito o plan de prevención de que temos que ter aprobado o pleno, estamos esperando que nos lo remitan. Fui a Concelleiro que se puso en contacto con Seaga. Realmente fan as actuacións a partir do día 30 de maio porque cando acaba o plazo legal voluntario para que os propietarios limpen as súas fincas. Antes desa data non actúa. Despois, con respecto que falamos tamén aquí do polígono da finca que vai dar, antes, no 2021, había unha bonificación no dicir do 1%. E vostede nun momento dixo aquí nun pleno, e tamén falando de cantas empresas chegaron ao polígono desde que vostede está no goberno, e falou de apoiar esas empresas que chegaran e que iba a intentar prorrogar ese porcentaxe do ICIO de 1% pois no tempo. Eu creo que agora mesmo está no 3%, eso non se chegou a facer, non? O ICIO tiña unha bonificación de 1% no 2021. Nos aprobamos a bonificación durante un tempo, terminou ese prazo e non terminou. Pero que esta era a pregunta, porque vostede dixo aquí nun pleno, tamén en algún medio de comunicación, que para favorecer que viñese o tecido empresarial ao polígono BC, que gracias a vostede estará cheo, pois que iba a intentar prorrogar esa bonificación de ICIO, que iso que non se fixo. Eso sí que sería axudar ao tecido empresarial, non darle 115.000 euros a Novo Río. Eso sí que sería axudar ao tecido empresarial. Entón entendo que todas estas empresas líderes, toda esta xente que está ahora están co 3%, non? Mira, luchar contra... Estou preguntando, se me pode responder, por favor. Despois métase contigo, que queira, pero estas empresas están co 3%. Señora Iglesias, se terminó ese plazo y no se volvió a aprobar. Pues esa era a miña pregunta. Ahora, se quer meter conmigo, pues... No, que va.
xa estamos No, acostumbrados. no, yo como usted no soy. Venga, siguiente, ¿tiene alguna cosa más? Remate a mi Pues intervención. entonces vuelvo a aceptar, gracias.